A Praza do Concello de Burela foi o punto de saída e chegada da primeira etapa dunha nova edición das marchas ciclistas unificadas de Special Olympics Galicia, unha cita destinada a persoas con e sen discapacidade intelectual que ten por obxectivo dar visibilidade ao colectivo e fomentar a inclusión social. A alcaldesa e deputada de Economía, Carmela López, recibiu os participantes, preto de medio cento entre ciclistas, adestradores e persoas de apoio que pertencen a 6 entidades de discapacidade intelectual, dúas delas da provincia de Lugo, Eu son de Burela e Prodeme de Monforte. Da cidade monfortina tamén se sumou o seu club ciclista. A Deputación colabora con Special Olympics para levar a cabo o difícil e complexo traballo de realizar estas marchas, xa que significa trasladar os participantes nas diferentes etapas e despois sair á rúa con total seguridade e con maior apoio posible. A etapa que deu comezo esta 12ª marcha foi de algo máis de 20 km de ida e volta entre Burela e Santibrao, en Cervo. Logo do seu paso pola Mariña, a proba continuará ata o día 6 nas outras 3 provincias galegas. Mañá a saída será en Santiago, o sábado no Carballiño e o domingo en Vilagarcía de Arousa. As 4 etapas suman uns 60 km. Special Olympics Galicia, a Asociación de Pais, Nais, Profesionais e Amigos de Persoas con Discapacidade Intelectual, é unha organización sen ánimo de lucro creada no ano 2000 que traballa na promoción e inclusión social mediante o ocio, o tempo libre, a cultura e o deporte.